llama cariño. Mira, azul. Ben, agora xogan vostedes durante 2 minutos e 40 puntos. Teñen aí dúas palabras, con elas teñen que facer outra. E así, durante esos 2 minutos, a posibilidade de acadar 10 puntos por cada palabra. Un total de 40. Ben, se queren vostedes, porque os concursantes estuveron cantando antes, acórdanse, que baixen dúas personas, a ver. Dúas personas para cantar, temos unha por aquí, outra por aquí. Moi ben, vale, pois un micrófono que nos vai a chegar agora a María, e máis as letras, como se chama vostede? Pili. Pili. Javi, Javi. Javi e Pili. As letras, vos xogades con ventaxa ou cantades con ventaxa, digo, porque que podes elixir letra. Esta, a primeira, o que faga falta, que aquí cantase de todo. Bueno, pois achéguese vostede ali. Cal é o título da canción? Romeo e Julieta. Romeo e Julieta. Pois vale, achegues ali, axunto ao mestro, sí. Jaime, por aquí, ao lado do piano, non sabe como se poñe, así, así, para acá. Unha... A ver, a ver, a ver. Esta é a túa. Aquela de que un rayo que baixa de arriba, oh, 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 estas cousas. Un rayo de sol, oh, oh, oh. Un rayo... Me trajo tu amor, oh, oh, oh. Un rayo de sol, oh, oh, oh. A mi corazón, oh, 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 llegó y me dio tu querer, que tanto y tanto busqué y al fin tendré. Y quiero ser parte tuya dentro de ti, oh, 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 ser quien construya tu alegría y felicidad. Un rayo de sol, un rayo de sol, oh, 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 un rayo de sol. Un rayo de sol. Vai ben, machote. Tense que dar gracias á Comisión de Festas polo ben comportamento. Moitas gracias ao público. Eso tamén. E agora imos a ver que é o que... O piso mellora, ¿eh? ¿Sí? Sí, sí, sí. Gracias. Muchas gracias. Bueno, podedes facer dúo, enseñar unha ou outra, todas esas cousas. Bueno, imos coitar o xurado, a ver que di. Ben, Eloi, isto é moi divertido. Isto é cantar e o demais é romper os oídos. Imos lles dar 10.000 pesetas a cada un en lotería, máis un Goldman para cada un. Eso sí que está moi ben. Claro que sí. Pois eu teño o Goldman e a lotería, bueno... A lotería digo que despois, 10.000 pesetas para que xa sei que poidan ir comprando os instrumentos para montar un grupo. Pódense sentar. E sepamos... Digo que Juan Carballido vai nos recordar ahora como tiñan que resolver os concursantes este pasatempos que les estuveron resolvendo, espero. O noso xeroglífico doxe consiste no seguinte. Revolvendo as letras das palabras da esquerda, deben formar unha palabra nas casiñas da dereita, utilizando, por suposto, todas as letras. Ben, pois damos un repaso ás cabinas. Na cabina A, unha palabra con... Luís Platas Grobas, na cabina B, 142 puntos. Mari Carmen Viñuales Castro, na cabina C, 45 puntos. En A, D, Daniel Martínez Rivas, con 15 puntos. Imos xogar agora 50 puntos. Dúas personas da cabina A que queiran vir connosco aquí a xogar. Deben vir. A xogar, e imos facer a prova de mímica que se vayan preparando xa os da cabina B e C, un por aí aquí. Pase vostede. Quen vai facer mímica? El, xa veñen preparados, non? Bueno, pois o que escollan un dos sobres, elixan un. Non colle ti. Ben, pois é de refráns. Explique yo de tal maneira que el lle poida decir isto. Visto? Pois un minuto por diante. Andar, mirar, ver, observar, axexar, disparar, un mes, xuño, xullo, maio, un mes, sí, un mes tras doutro. Un mes é outro, andando o mes, polo medio do mes,
Movéndose. Baixinho. Cara abaixo do mes. Andando polo mes. Non, aí era debaixo da auga. El referíase a que en San Xoán a sardiña molla o pingo pan. Esa era. Representantes das probas, imos xogar nela 50 puntos se nos din vostedes o autor desta poesía que nos vai ler Juan Carballido. Escoiten. Agora tomo o sol, pero ata agora traballei 50 anos sin sosego. Comín o pan suando día a día nun labourar arreo. Gastei o tempo co xornal dos sábados. Pasou a primavera, veo o inverno. Dinlle o patrón a frol do meu esforzo e a miña mocedade. Nada teño. O patrón está rico a miña conta. Eu, a súa, estou bello. Ben pensado, o patrón todo mo debe. Eu non lle debo, nin sequera este sol que agora tomo. Mentras o tomo, espero. 50 puntos en xogo. Nome do autor deste poema. Ou autora. Non sei o que será. Damos un repaso, cabina. Pois ten correcto Celso, ten correcto Emilio, ten correcto Ferreiro. Celso, Emilio, Ferreiro, correcto. 50 puntos para cabina. Cabina B. Nin Curros, nin Enríquez. Cabina C. Celso, Emilio, Ferreiro, correcto. E cabina D. Álvaro Cunqueiro, non. Ben, sepamos cantos puntos aínda quedaron o día de hoxe, Ana. Juan Luis González Guerra na cabina A, 122 puntos. Luis Plagas Grobas na cabina B, 142 puntos. Na cabina C, Mari Carmen Viñuales Castro, 95 puntos. E na cabina D, Daniel Martínez Rivas, 15 puntos. E os puntos acadados no día 12, imosles a sumar os de onte máis os de Nantronte. María, cantos en total. Juan Luis González Guerra na cabina A, 345 puntos. Luis Platas Grobas na cabina B, 297 puntos. Na cabina C, Mari Carmen Viñuales Castro, 295 puntos. E Daniel Martínez Rivas na cabina D, 165 puntos. Moi ben, hoxe hubo un gañador, pero bueno, saberémolo mañán. Sobre destas horas, máis ou menos, esperámonos a todos, ata mañán. Chegamos á finalísima, hoxe sí que sí. Imos a ver quen son dentro dun pouquiño, pero eu pediríalles un aplauso de ánimo para todos eles. Agora, como decía, imos a ver quen son Juan Carballido e o que nos los presenta. Juan. Na cabina A, Juan Luis González Guerra de Carballedo Lugo, agricultor. Na cabina B, Luis Platas Grobas, da Coruña, estudiante de económicas. Na cabina C, Ernesto Leguina Viñuales, que ocupa o posto de súa nai, a titular. Da cabina, Carmen Viñuales Castro, que sigue enferma. Recupérate. E na cabina D, Daniel Martínez Rivas, de Vigo, Pontevedra, estudiante. Ao lado deles viron vostedes a uns axudantes. Pois imos a ver quen son e máis a recordar esa causa común. Oxe, quen a levará? Saberémolo ao final, dentro duns minutos. Juan. A miña causa común son uns contenedores de basura e os meus acompañantes, Sancho, Javier e Sindo. Na cabina B, estamos algo así como no examen final. Ainda así pido ya a vostedes tranquilidade, serenidade, que así podemos acadar, penso eu, máis puntos. Os primeiros é unha pregunta con imaxen e poden acadar vostedes ata 65 puntos. A crise do sector naval segue a ter especial incidencia en Ferrol, onde se suceden manifestacións cada día ante os novos anuncios de máis traballadores despedidos. Agora, sen embargo, unha esperanza empeza a agromar para o sector, na esperanza de que un destacado home de negocios pode comprar o astaleiro de Astano. Saberían dicirnos por 25 puntos a nacionalidade e por 40 puntos quen é ese empresario?
Rematado o tempo, vemos las respostas e empezamos pola cabina. Pois podemos dar por correcta as dúas cousas. Griego e sacos, 65 puntos. Cabina B. Xaponés non é dende logo. Cabina C. Italiano tampouco. E cabina D. Italiano tampouco. Ben, imos xogarnos agora 100 puntos, case nada. Hoxe como o último día, pois estamos ánimos honesto dos puntos. É a prova de personaxes, polo tanto, vostedes deberán ir elixindo xa nunha bandixa que nun intre vailles a mostrar xa a miña compañeira Fátima, un sobre. Elixen vostedes, empezamos pola cabina A, e durante un minuto de tempo facendo preguntas de tal maneira que se poida respostar si, non ou con reservas. De acordo? Pois 100 puntos en xogo para o personaxe cuya referencia é o número 9. É home? Sí. É español? Sí. De Madrid para arriba? Sí. Galego? Sí. Pintor? Non. Es político. Con reservas. Escritor. Non con reservas. Artista. Non. Deportista. Non. Cantante. Non. Ten que ver con o mundo financiero. Non. Religioso? Sí. Anxo Xuquía? Non. Rouco Varela? Non. Está morto? Sí. Padre Sarmiento?